Ola todo o mundo e benvidos a esta nova explicación. Hoxe imos emprender unha viaxe fascinante. Literalmente, imos destripar as dúas caras do noso universo. Por un lado, o material tanxible, iso do que están feitas as cousas que nos rodean. E por outro, esa especie de maxia invisible que fai que todo funcione, se mova e cambie. Imos darlle unha volta a esta clásica lección de quinto de primaria sobre a materia e a enerxía, aplicando exemplos do noso día a día para entendero perfectamente. Así que, imos aló. A nosa folla de ruta para hoxe é ben senxela. Primeiro, de que están feitas as cousas. 2, as propiedades da materia. E 3, os estados nos que a atopamos. Logo pasaremos a ver que é a enerxía e as súas fontes. E para rematar, algo crucial, o coidado do noso planeta. Arrancamos. Punto número 1. De que están feitas exactamente as cousas que nos rodean? Vale, imos mergullarnos de cheo nisto. Se botades un ollo ao voso redor agora mesmo, quizáis teñades unha mesa cerca, un bolígrafo na man, unha xanela ou ata unha planta. Pois ben, para despertar un pouco a curiosidade e poñer as mentes a traballar, propóllevos un pequeno xogo mental sobre o noso mundo real. Que teñen en común unha simple pinguiña de auga e un coche enorme? A simple vista, nada de nada, non? Unha é diminuta e líquida, e o outro é, un xigante de metal pesadísimo. Entón, que podería unilos? Pois a resposta é superenxela. Os dous están feitos de materia. Literalmente, a materia é iso do que están feitas todas e cada unha das cousas deste universo. Todo o que podemos ver, o que podemos tocar, e ollo, ata cousas que non vemos pero que están aí, como o aire que respiramos. A materia é basicamente o bloque de construcción da nosa realidade. Imos co punto 2, as propiedades da materia, tanto as xerais como as específicas. Entón, como medimos esta famosa materia? Ben, as propiedades xerais son esas que absolutamente toda a materia ten, sen excepción. As dúas grandes estrelas aquí son a masa e o volume. A masa é, para entendernos, a cantidade de materia que ten un corpo. É o que fai que algo sella pesado ou lixeiro e adoitamos medila en kilogramos. Che sabedes, como cando imos pesar a froita ao supermercado. E o volume, pois é simplemente o espacio físico que ocupa esa materia. Iso medímolo normalmente en litros. Resumindo, todo o que é materia teña a forma que teña ten masa e ocupa un espacio. E isto ilustra brillantemente o que son as propiedades específicas. Mentres que a masa e o volume están en todas partes, as propiedades específicas son as que fan que cada material sexa único e especial. Pensemos nun exemplo super cotidiá. Un paraguas nun día de chuvia intensa. O tecido dese paraguas ten unha propiedade vital chamada impermeabilidade, é dicir, non deixa que pase a auga. Outros exemplos disto? Pois a fragilidade dun vaso de vidro que rompe con facilidade ou a flexibilidade incrible dunha goma elástica. Punto 3 no noso percorrido, os estados da materia, sólido, líquido e gas. Pois ben, se pensamos nuns cubos de xeo, estamos ante o estado fólido. Aquí a cousa está clara. A materia ten tanto un volume como unha forma que non varían. Están totalmente fixos. É dicir, un cubo de xeo vai manter esa forma tan cadradiña sobre a mesa e non vai cambiar de tamaño por arte de maxia mentras siga sólido. Pero claro, se contrastamos isto co estado líquido, a película cambia por completo. A materia en estado líquido segue tendo un volumen invariable, sí, pero a súa forma é totalmente libre. Os líquidos teñen esa habilidade fantástica de adaptarse de xeito superfluido ao recipiente que os contén. A auga ten forma de vaso mentras está no vaso, pero se a botamos nunha botella, collerá inmediatamente a forma da botella. É case un superpoder. Sabendo todo isto, a gran pregunta é como pasamos do xeo á auga ou ao vapor gasoso que sae dunha pota cando ferve. O segredo de todo este asunto é a temperatura. Se achegamos calor a un sólido, prodúcese a fusión e convértese en líquido. Se seguimos quentando ese líquido, ocorre a vaporización e convértese en gas. E ao revés, pois se empezamos a retirar calor e a refriar o las, temos condensación e volve ser líquido. E se o metemos no conxelador e baixamos moitísimo a temperatura, ocorre a solidificación e o líquido volve ser sólido. É un ciclo de transformación alucinante. Imos co punto 4. Imos falar do que move todo isto, que é a enerxía. Chegamos ao punto crucial. Xa sabemos de que están feitas as cousas, pero que as move e as fai cambiar? Ese é o papel da enerxía. A enerxía non ten masa, non ocupa espazo, pero váyase se nota que está aí. E ten 4 propiedades que son incribles. Primeira, transfórmase. Por exemplo, a enerxía eléctrica do secador do pelo convértese en enerxía térmica para quentarnos. Segunda, transfírese. Pasa de un corpo a outro. Terceira, transpórtase, viaxando a toda velocidade polos cables das nosas casas.
E carta, e a que nos salva a vida todos os días, almacénase, exactamente igual que fan as baterías dos nosos teléfonos móviles, para que podamos usalos horas despois. Pensemos nunha situación moi típica que ilustra isto da transferencia de maravilla. Inverno. Tes os pés congelados e pos os pés diante dunha lareira acendida. A enerxía térmica dese lume está desprendendo calor, pois esa calor é, de feito, enerxía en pleno tránsito. Está viaxando desde o corpo que está máis quente, que loxicamente o lume, ata o corpo que está máis frío, os teus pés. Así de simple e reconfortante. O que nos leva ao punto 5, as fontes de enerxía. De onde sacamos todo isto? Para abastecernos e manter o noso ritmo de vida, os seres humanos buscamos esa enerxía na naturaleza de dúas formas moi diferentes. Por un lado, temos as fontes renovables. A súa gran vantaxe son inesgotables. Rexenéranse de forma natural, como a luz incansable do sol, a forza imparable do vento cos aeroxeradores ou o movemento das mareas. Pero no outro lado da balanza temos as fontes non renovables. Estas baséanse en reservas da terra que, lamentablemente, esgótanse a medida que as gastamos. Aquí é onde entran os combustibles fósiles como o carbón, o petróleo, o gas natural e tamén materiais reactivos como o uranio para a enerxía nuclear. E chegamos ao noso último gran punto, o número 6, o cuidado do noso planeta. Imos ver como encaixa todo isto na nosa vida real. O feito de extraer e consumir certos combustibles fósiles e nucleares non sae gratis. Provoca contaminación e afecta a nosa atmósfera, a agua e aos solos. Pero ollo, que a responsabilidade non é só das grandes industrias ou dos gobernos. A saúde da inmensa cantidade de materia que forma o noso fermoso planeta ten moitísimo que ver coas decisións que tomamos todos os días coa enerxía. Cousiñas tan doadas como apagar esa luz que non fai falla, poñer a lavadora só cando estea chea de verdade, ou simplemente camiñar un pouco máis e usar menos o coche. Son pequenos xestos, sí, pero logran un aforo enerxético brutal. E con isto chegamos ao final da nosa exploración para comprender os alicerces científicos que conectan a materia que nos compón coa enerxía que nos move. Pero antes de rematar, gustaríame deixarvos unha reflexión cara ao futuro baseada en todo o que vimos hoxe. Observando os impactos presentes e reais, que fontes de enerxía deberíamos escoller e potenciar a partir de hoxe mesmo para garantir a supervivencia e a saúde da nosa terra. É algo para pensar seriamente. Moitísimas grazas por acompañarme nesta apaixonante viaxe de coñecemento. E lembrade, nunca deixedes de ter curiosidade nin de preguntarvos como funciona o contorno que vos rodea. Ata a próxima!